Hola, son Abel, enxeñeiro forestal, pertenece á segunda xeración de Maderas Hermanos Castro, que estamos en Pontareas, unha zona de importancia forestal. Levamos desde 30 anos servindo produtos de fabricación de madeira para construccións de casas, tanto interiores como exteriores, e apostamos desde o largo da empresa por produtos de alta calidad e conseguir eses valores añadidos e darlle un pouquiño de nombre ao noso pino. Un dos produtos máis importantes que conseguimos aquí no Aserradeiro foi orientarnos á segunda transformación en revestimientos para exterior, para casas, pasarelas. Entón, fai uns 15 anos introducimos o primeiro foco que foi o autoclave, que é un tratamento para exterior con sales de cobre e conseguimos unha durabilidade exterior en contacto con terra. E utilizase moitísimo con ese color verdoso. Fai 3 aniños empezamos con outra idea, con outra inversión en tecnoloxía, a madeira termotratada, que basicamente meter nun forno, elevar a temperatura do secadeiro hasta chegar a casi a combustión da madeira, moi controlada, sin que se nos queime, e entón o que conseguimos é a durabilidade e estabilidade da madeira. Sorprendentemente, non sabíamos que nos iba a salir tan ben, pero conseguimos que o pino gallego, o pino pinaster, pois foi o que mellor comportamento atopamos. Probamos con outras especies nórdicas, en abeto ou pino roso, e a verdad que o pino noso é o que mellor se comporta. Nós o que procuramos aquí é conseguir con este valor añadido que lle damos á madeira, conseguir esa economía circular, e entón aproveitar moi ben toda a materia prima e cos desperdicios ou os poucos desperdicios que temos, o que facemos é facer biomasa para os nosos propios secadeiros, tanto nos secadeiros normais de temperatura hasta 70 grados, como a fase inicial na cámara de termotratado. Procuramos comprar toda a madeira ou a rolla no noso entorno para así poder fomentar un pouquiño tamén esta economía cercana e desenvolvemento rural, e os nosos traballadores, a maioría, o 99%, pertenecen ao Concello de Pontareas ou Condado para Danta. Maderas Hermanos Castro empezou en 2004 coa certificación PEF. Comezamos un pouquiño porque empezábase a sonar que era algo necesario, entón empezamos aí un grupo de aserradeiros e de empresas e montamos un grupo de certificación. A día de hoxe, pois vai avanzando a certificación e vai aumentando a demanda. Para nós é algo moi importante, porque leva por detrás unha base sostenible de como xestión, como se debe cuidar o monte, e unha trazabilidade moi importante desde o monte hasta o produto final que consume o particular. Darse de alta na certificación en cadena de custodia PEF, a verdad que é un trámite bastante sencillo e anualmente temos unha auditoría e despois hai unha internas e externas, pero a verdad que calquera pode darse de alta e a verdad que é moi recomendable que todo o mundo se certificase. E na que a sociedade estea demandando máis produtos certificados, creemos que ainda temos un bo camiño que andar, ainda que levamos moito feito, pero ten que se conseguir que se visualice un pouquiño máis que o que hai detrás do sello PEF. Ver esa importancia e darlle ese valor a toda a cadea de trazabilidade que podemos conseguir.